Programa ofrecido por... Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos cordiais. Estamos nas estudios centrais de Henri Baduña e aquí empeza unha nova edición de Falemos en Canal Rías Baixas. Estaremos e analizaremos o Concello de Noia dende o punto de vista de Marea Cidadá, co seu portavoz, con Manolo Seijas. Estaremos tamén con a presidenta da Asociación de Comerciantes e Hosteleiros de Vilagarcía de Arousa, de Zona Aberta de Vilagarcía de Arousa, con Rocío Louzán, para analizar a situación que están atravesando, o problema do mercadillo, os temas, as últimas noticias que teñen, e este sector que é tan importante dentro das cidades, o paisaxe das cidades, que son os comercios, os pequenos comercios nas cidades. E abrimos este turno de análisis e de entrevista con Roberto Rodríguez. Ele é portavoz de infraestructuras do Grupo Parlamentario no Parlamento de Galicia do Partido Popular, tamén é viceportavoz do Partido Popular no Concello da Coruña. Lle damos a boa noite, benvido, señor Rodríguez, como estamos? Que tal, boa noite? Bueno, non sei se empezamos polo malo ou polo bo. Por onde ti queiras. Imos empezar por unha disculpa a ti e ao teu programa, porque na anterior ocasión na que estaba convidado, pois, bueno, un imprevisto médico imposibilitoume de vir, e, polo tanto, moitas gracias pola invitación, desculpa por aquel inconvinte, e gracias tamén ao meu compañeiro, a Raúl Santamaría, que me sustituiu naquela ocasión, co cal todos saímos ganando. Bueno, un Bobila García, un rapaz Bobila García que ten moito futuro todavía na política, que é novo dende todo, nada, non hai nada que disculpar, benvido, e ademais nos alegramos de que se haya recuperado. Bueno, temos para este sábado unha gran manifestación, contestación a un proxecto industrial que se chama Altri, que vai en Palas de Rei, que, lóxicamente, a Xunta defende a súa tramitación medioambiental deste proxecto, pero no cal a empresa, bueno, pois agora depende do Goberno de Madrid, desa capitalización de os 250 millóns de euros que les piden e tal, máis do suministro eléctrico, bueno, de todos estes permisos, pero este proxecto está sendo moi rexeitado e moi contestado dende a principal ría, que é a ría de Arousa, a principal ría de Galicia, das máis productivas,
hai moita actividade marisqueira, hai moita actividade pesqueira, están a principal ría de produción de mexillón e todo o que abastece o Ulla dende o punto de vista da auga de consumo. Que pode decir vostede como representante e membro do Partido Popular? Aquí hai varias perspectivas, pero hai unha cousa que hai que deixar clara dende o primeiro momento. É dicir, agora mesmo acaba de obter este proxecto unha declaración de impacto ambiental favorable sometida a múltiples condicionantes, pero é unha declaración ambiental que está baseada, que está fundamentada nun total de 36 informes de distintos organismos da administración nos que participaron 42 técnicos. Entón, eu penso que aquí o primeiro que hai que decir que o que fixo a Xunta é o único que pode facer, que tramitar unha solicitude. Aquí nos atopamos con certa frecuencia con solicitudes que non teñen cabida no que é un Estado democrático, un Estado de Dereito, como que non se tramite, que non se conceda, non. É dicir, aquí unha vez que se presenta un proxecto, hai a obriga de tramitalo e hai a obriga de emitir unha resolución conforme a dereito. É unha resolución que ademais está baseada en criterios obxectivos, elaborada por funcionarios, non é unha declaración de impacto ambiental de carácter político, eso non existe. É dicir, por lo tanto, aquí o que hai que decir é que sempre se vai a facer desta maneira e sempre se fixo desta maneira, é dicir, aqueles proxectos que se presenten poidan cumprir coa normativa medioambiental van a ser aprobados pola Xunta de Galicia. Aqueles que non van a ser desbotados. Pero isto ocurre a cotío, ocurre diariamente, non? E, polo tanto, respetando todas as pancartas, eu penso que non pode ter o mesmo valor unha pancarta que 36 informes avalados por 42 técnicos independentes que son funcionarios da Xunta de Galicia, que están hoxe, estiveron onte, van a estar mañá, e polo tanto eu penso que iso é algo importante. A tramitación que vai a seguir ese proxecto a partir de agora, pois é unha tramitación para que a Xunta está a pedir exactamente o mesmo, igual que aquí se fixo esa tramitación en criterios técnicos, en criterios obxectivos, o que lle está a pedir ao Estado que esa tramitación continue. Non se lle está a pedir máis que mire eses proxectos cos mismos ollos, cos mismos criterios que está a mirar proxectos que poden xerar riqueza no territorio noutras partes de España. Entón, iso é o que se está a decir. Somos conscientes, efectivamente, de que, insisto, hai que buscar ese equilibrio, hai que buscar ese respeto a nosa terra, ese respeto a todas as normas medioambientais, pero, insisto, o que cumpre vais a ir adiante, o que non cumpre non vais a ir adiante. Entendendo a preocupación, eu, ademais, pois, ao longo da miña experiencia política previa, fui un director de Augas de Galicia, entón, coñezo perfectamente pois esta preocupación do sector marisqueiro, pero eu poño a man no lume por os técnicos de Augas de Galicia. Son os principais valedores da preservación da calidade das nosas augas, e, polo tanto, eu insisto, é unha declaración ambiental, non é un brindes ao sol, é algo que ten unha serie de condicionantes que a empresa ten que cumprir, se non cumpre non vai a sair adiante. Agora, é evidente que unha vez que se cumpre con esa declaración de impacto ambiental, hai que ser a riqueza. O que non entendemos tamén é a posición daqueles que cando aspiraban a gobernar Galicia votaron a favor unánimemente, tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, da implantación desa industria en Galicia, e cambiaron radicalmente de posición despois de febreiro do ano 24. Perdidas as eleccións, pois de repente todo foron poñerlle a proa, primeiro pedíndolle aos funcionarios da Xunta de Galicia que prevaricaran, é dicir, que non tramitaran, que dixeran que non, isto hai que, un procedimento, hai que respetalo, e hai que emitir o que corresponda, ou informes que correspondan, e agora incluso traspasando todavía esa liña indo a unha oposición, bueno, pois marcada pola parte máis digamos, extrema do Bloque Nacionalista Galego, que a Unión do Pobo Galego, que fala na súa estrategia política de quentar as rúas, que fala de, bueno, pois de axitar a población, e que está chegando xa a uns extremos nos que se vai ao domicilio particular dunha conselleira
a facer un scratch, a dicirlle ti tamén tes familia, aí onde están pois maiores, menores nesa casa, onde unha persoa vinculada ao BNG publica a ubicación da casa, pois case que invitando a que todos vayan ali a facer esa presión. Primeiro foron os funcionarios, ahora son os políticos. Eu o que lle quero transmitir aos galegos é que poden estar tranquilos, aquí as cousas se van a facer pola lei. O que cumpre vai a contar con un informe favorable e vai ir adiante, se cumpre con eses requisitos. O que non, non cumpre. É o que mismo que vamos a pedir, que vamos a exixirlle ao goberno central. Como con todo, é dicir, non queremos ser máis que ninguén, pero tampouco podemos admitir ser menos que ninguén. Como ve o futuro, desde o seu punto de vista, o futuro de Galicia? Porque, por exemplo, isto supoño que se vai a judicializar tamén. De feito xa hai moitos demandas impostas. O tema eólico pasa o mismo. Bueno, que reflexión lle gustaría facer así, un pouco para que axudarnos a entender un pouquiño esta maraña e non caer na cuestión solo judicial que a política non é capaz de resolver? Bueno, un exemplo temos, precisamente ti o mencionabas, no que ocorreu co desenvolvemento da enerxía eólica. Unha enerxía na que Galicia o ten todo, absolutamente todo, para ser referente a nivel europeo, a nivel mundial. Estamos vendo como hai proxectos xa aquí en España que se están indo a Aragón precisamente por a capacidade de dispoñer de solo e de ese tipo de enerxía, cando, evidentemente, a referencia, insisto, debería de ser Galicia. Eu creo que hai que ser responsables. Creo que, entendendo xa os que levamos algún tempo, temos certa experiencia no ámbito político, entendendo o que o contexto da loita política, non? Desa loita por conseguir a confianza da ciudadanía, penso que hai cousas que teñen un interese superior. En este caso estamos a falar do futuro de Galicia, do futuro dos vindeiros galegos e das vindeiras galegas, non? Entón, eu penso que aquí non se pode falar de despoboación, non se pode falar de reto demográfico, non se pode falar de fixar poboación no rural e ao mesmo tempo opoñerse a todo canto calquera proxecto pode supoñer un progreso que poda supoñer que efectivamente haxa emprego, haxa futuro, se xere riqueza. Insisto, sempre, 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 con total e absoluto respeto á normativa vixente ao noso medio ambiente. Pero, bueno, pois, o que non entendo é cal é ese proxecto para o futuro de Galicia do punto de vista do desenvolvemento industrial que teñen outros partidos, porque aquí hai quen quere eólicos, pero sen molinos. Queren hidroeléctricas, pero sen saltos. Bueno, pois queren xerar riqueza no rural, pero sin proceso, sin desenvolver proxectos de interese industrial no rural. É dicir, penso que a todo agora penso que podemos ser bastante orgullosos mirando como temos realizado, como temos camiñado nas últimas décadas no que se refire a desenvolvemento industrial e mantemento da nosa esencia, de seguir sendo esa Galicia verde e azul da que todos estamos tan orgullosos, e penso que iso camiño a seguir. O de opoñerse a calquera tipo de proxecto que poida supoñer calquera riqueza, pois, bueno, penso que non está antepoñendo probablemente o interese político ao que é o verdadeiro interese que é o do futuro de Galicia e dos galegos. Un dos problemas, señor Rodríguez, outros problemas que últimamente ocupan todos os informativos e as páxinas dos periódicos de papel e online é o problema da vivenda. Bueno, pois a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, que dirixe María Llegue, a conselleira, dende fai un aniño, estamos aí nun aniño. Onte salía, despois do Consello da Xunta, salía o presidente da Xunta, digamos que anunciando a aprobación de 2 líneas de avales para a compra de vivenda, tanto unha dirixida a menores de 36 e outra para a compra de vivenda protexida sin límite de idade. Cal é un pouco a política da Xunta para solventar esta problemática que temos hoxe en día e que nos últimos anos posiblemente estuvo un pouco abandonada ou parada porque a culpa é de Madrid ou a culpa é de Santiago ou a culpa é dos concellos? Bueno, eu penso que un pouco é volver ao que falábamos anteriormente, non? É un pouco tentar fuxir do ruido e traballar e poñer
a proa ao que son as verdadeiras preocupacións daquela xente pois, que confiou en nós para gobernar o seu futuro, non? Por decirlo de algún xeito. En este caso, pois penso que a estas alturas xa ninguén dubida que a vivenda é a primeira preocupación hoxe en día a nivel nacional autonómico e incluso eu mesmo diría local. Eu veño dunha cidade, que é a cidade da Coruña, como ben comentabas, na que temos a día de hoxe os alquileres máis caros de toda Galicia. É onde prácticamente a día de hoxe é máis difícil alugar incluso para un estudante que mesmo en Santiago, por poñer un exemplo, como cidade obviamente pois tradicionalmente universitaria, non? Por lo tanto, penso que as administracións todas, no ámbito das súas respectivas competencias, teñen que poñer o aceno no que son eses problemas, non? Se este é o principal problema, aí é onde hai que actuar. En ese aspecto, pois a Xunta de Galicia xa pois no programa electoral de Alfonso Rueda a vivenda era unha cuestión extremadamente importante, con un compromiso que foi moi claro, que era o de duplicar o parque público de vivendas ata cadar as 8.000, e podo dicir que a día de hoxe, pois Alfonso Rueda, o goberno de Alfonso Rueda, en este aspecto concreto, pois o da conselleira María Martínez Allegue, pois bueno, pois están cumplindo, porque a día de hoxe son xa 2.000 as vivendas desas 4.000 que eran necesarias para poder acadar ese compromiso cos galegos de duplicar o parque de vivendas, pois 2.000 xa están en algún tipo de tramitación. Ao longo de toda a xeografía, en Ferrol, en Vigo, en Santiago, en Coruña... 2.000 por ano se chega aos 8.000. Se chega, bueno, a ver, evidentemente están en diferente estado de tramitación, pero bueno, este é o ritmo, pero o que sí está claro que hai unha vontade. Se contan prácticamente cos dedos das mans aqueles consellos da Xunta nos que cada luns, ao final, na rolda de prensa posterior, o presidente Rueda non ten dado conta de algunha medida que vaya a camiñar para dar solución a ese problema. E onte mesmo, pois, por exemplo, esta que falabas das axudas, non só xa para a xente moza, hai un esforzo moi importante, moitas medidas para vincular evidentemente o problema da vivenda co futuro da mocidade, polo tanto era un aspecto prioritario, pero onte tamén se puxeron en marcha acordos para axudas á compra de vivenda incluso por parte de galegos e de galegas que teñen máis de 36 anos, non? Por lo tanto, é unha aposta moi importante. Cubrindo ese 20% de que non cubre a banca, por digamos, nas hipotecas. Efectivamente, para que poida ser máis fácil nas condicións actuais, pois acceder á posibilidade dese crédito e a posibilidade de adquirir esa vivenda, máis outro tipo de medidas que van orientadas a axuda ao aluguer ou incluso, pois, en determinadas franxas de idade, a vivenda compartida, non? Pero neste caso sí que é moi importante tamén o esforzo coordinado de todas as administracións. Creo que a Xunta si pode mirar a cara aos galegos e dicir que está a cumplir co que lles prometeu hai un ano en período electoral, pero logo hai unha serie de cuestións nas que o Estado pois non está a colaborar desa maneira, pois con toda esa avalancha de vivendas da Sareb que tiña prometido o presidente Sánchez, das que nunca máis se soubo, e sobre todo con unha legislación que está a poñer trabas ao acceso á vivenda. É dicir, moitas veces a xente nos traslada que non hai máis vivenda en réxime de aluguer, e insisto, podo poñer o exemplo da miña cidade. Dicía que somos a cidade co aluguer máis caro, e tamén somos a cidade cunha bolsa de vivendas baleiras máis importante. Sin embargo, non conseguimos conxugar. Porque a xente non pon en aluguer a súa vivenda? Bueno, pois porque hai unha legislación que depende de Madrid, que é unha legislación que non lle traslada seguridade, que non lle dá seguridade para poñela en marcha, non? E con outras medidas, como agora tamén, pois parece que o Concello da Coruña, gobernado en minoría polo Partido Socialista, co apoio do Bloque Nacionalista Galego, queren impoñer tamén esa declaración de zona tensionada. A Xunta vai cumprir a lei, pero que a declaración de zona tensionada xa está a acreditar ali onde se adoptou esa medida que non está a solucionar o problema. Ao contrario, está facendo que se restrinxa aínda máis o mercado de aluguer e, polo tanto, pois, ao restringirse a oferta, todavía fai que os prezos suban. Por lo tanto, a acción coordinada por parte de todos no ámbito das súas competencias, penso que neste caso a Xunta sí que está marcando cale a liña, sí que está liderando, poñendo a disposición solo, desenvolvendo vivienda pública ou protexida para ampliar esa oferta e poder que baixe esa forte tensión que existe para acceder á vivenda, que, insisto, ademais, entre outras cousas,
penso que é un total acerto o que se está a facer, e porque, ademais, insisto, penso que pouca xente diría ou podería rebatir que a día de hoxe non é a preocupación número 1 dos galegos e das galegas. Claro, incluso tamén saca axudas e garantías para os propietarios de segunda vivenda que quieran alquilar, ¿no? Que quieran facer o aluguer, ¿no? Dende o punto de vista de cubrir un seguro de digamos que de danos, etc, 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 ¿no? Sí, hai unha batería de medidas, esta que mencionas tamén importante, porque do que se trata de poñer vivenda no mercado. Que a xente que ten unha segunda vivenda hoxe ten medo. Efectivamente, poñer vivenda no mercado venxesa para a promoción con unha sociedade pública galega que xa está a promover esa construcción desa vivenda, da que o Estado tamén, copiando esta medida, ia a facer, todavía non temos ninguna noticia, pero sí é certo que, aínda que hai quen pretende pois facer deste un problema menor, non? Pois o certo que a xente non confía no mercado para poñer a súa vivenda en réxime de aluguer. É certo que hai quen relativiza o problema da ocupación o do inquio ocupa, non? Hoxe en día, onde ao final a base de protexer a vulnerabilidade do inquilino se está facendo máis vulnerables, non? É dicir, a min isto de intentar protexer o vulnerable facendo ou fabricando máis vulnerables é algo que non entendo, pero insisto, hai quen o quere desvirtuar facendo, pois incluso ata brincadeiras sobre o porcentaxe de xente ao que afecta dende o punto de vista da poboación. Se fora por eso tampouco abordaríamos a investigación en materia de enfermidades raras, verdade? Ninguén discute que hai que facelo, non? É dicir, penso que son problemas serios que hai que afrontar de forma seria, e, polo tanto, penso que aí debería de mirarse ao que está a facer a Xunta de Galicia. Cal é o plan de infraestructuras para Galicia nesta legislatura que empezou a andar fai un aniño? Bueno, aí hai que distinguir unha serie de planos, non? Evidentemente, en Galicia, as tres administracións teñen rede viaria, non? E, polo tanto, aquí hai que falar do que está a ocorrer coa rede viaria do Estado en Galicia, e aí podemos facer un paquete exclusivo sobre as dúas autoestradas nacionais en Galicia, que son a P9 e a P53, que merecen un capítulo aparte, e logo están o resto de infraestructuras estatais, e aí tamén podemos facer dúas distincións, non? Primeiro están aquelas autovías que nos conectan coa meseta, non? Entón aí sí que, estamos vendo que esas son autovías que, que tampouco están na mellor dos seus momentos. Son tres, e as tres teñen problemas, non? Por un lado temos a 8, que é a nosa conexión cantábrica, pero, onde todavía seguimos sen ter unha solución para eses problemas que provoca con certa recurrencia a néboa, non? O informe da Dirección General de Tráfico do último ano decía que foron nada máis e nada menos que 70 os conductores en dirección contraria que foron por esa autovía, provocado pola deficiencia na visibilidade, non? A mellora de vías alternativas que cando se produce esa situación, neste caso penso que é a Nacional 634, cando se producen esos problemas na 8, tampouco se nos está a dar a resposta que merecemos os galegos, non? Empezamos aí mal de tempo, é un aviso, nos quedan... Logo están a 52, evidentemente, que, que tamén está a padecer restriccións, e a 6, que, que hai o exemplo do desleixo que ten o goberno estatal con Galicia, se puxo manifesto cando colapsou o viaducto do Castro. Pero a que máis preocupa foron máis de 2 anos e medio sen responder. Aquí a que nos preocupa moito máis, principalmente a nivel local, non só a xente que sale para viaxe, é a AP9, non? Despois de que o Parlamento Galego por unanimidade, é dicir, todos... A situación da AP9 é terrible dende o punto de vista de que maior ofensa que se pode facer aos galegos, que é desatender o acordo unánime do Parlamento, que é onde está representado, onde recae a soberanía dos galegos, en fin, pero aquí hai que distinguir tamén que PSOE e BNG e PSOE, dende hai 5 anos acabaron unha serie de compromisos, non? Para investir a Pedro Sánchez tanto no 2020 como no 2023. Aí se falaba, e se falou logo na campaña das autonómicas, dunha AP9 100% galega e 100% gratuita.
Isto, bueno, pois non hai outra forma de decirlo, isto foi unha estafa aos galegos, foi un engano masivo aos galegos, porque ninguna desas dúas cuestións nin se cumpriron, nin parece que haxa vontade política de cumprila. O que é certo é que polo menos a incertidumbre se rematou, porque Sánchez dixo non a AP9 e dixo pois non a transferencia. Hoxe mesmo, esta mañá, acordouse a prórroga número 24 a tramitación da transferencia da AP9 no Congreso dos Diputados. Se sumamos as do mandato pasado son 39 lavazadas de Pedro Sánchez á vontade do Parlamento de Galicia e, polo tanto, pois, bueno, aí hai pouco perdón, pouco máis que ingador. Dixeron tamén non a gratuidade. Aquí se di que camiñamos hacia a gratuidade, iso que nos pretenden vender. Pero o certo é que estamos moi lonxe desa gratuidade. Temos as autoestradas máis caras de España e coa subida máis importante de toda Europa. Con Pedro Sánchez, a AP9 subiu un 28%. Ir da Coruña a Vigo son por primeira vez máis de 20 euros. Duplicamos as subas das principais autoestradas en Europa e, polo tanto, perdón, eu entendo que dicirlle aos galegos que se está a camiñar hacia a gratuidade é unha tomadura de pelo. E díxolle, por último, non ao rescate. Isto é algo que nos preocupa especialmente. Por qué? Bueno, pois porque a día de hoxe, co réxime de bonificacións existente, máis o esquema de bonificacións que o goberno de Zapatero, en vísperas das eleccións do ano 2011, decidiu, o peor de todo, que cun ministro galego, con José Blanco, como ministro de Transportes, decidiu que as obras de ampliación de Rande as íamos a pagar todos os galegos. E, polo tanto, temos unha suba dun 1% anual durante os próximos 20 anos. Entón, a mí me fai moita gracia que se fale agora de que os galegos a día de hoxe pagamos por culpa da prórroga que fixo Aznar, que hai que recordar, porque a veces se esquece, que foi unha prórroga que se hizo para poder ampliar a AP9, a Ferrol e a TUI. Pero, ao marxe deso, estamos en 2025, toca xestionar aos responsables de 2025, temos a AP9 máis cara da historia e temos, ademais, un compromiso de bonificacións que a día de hoxe xa case equivalen aos números que ten feito a Xunta sobre o que costaría a transferencia ao rescate. A transferencia está cifrada nuns 500 millóns, dos cales 400 son dese 1% que falaba antes por gracia do Partido Socialista e o presidente Zapatero. E logo, o que sería a transferencia máis o rescate se sitúa en función de como se faga a taxa de desconto entre 1.600 e 2.300 millóns de euros. A día de hoxe, só as bonificacións que xa ten comprometido con Audasa, coa concesionaria, o goberno de Sánchez, se sitúan nos 1.900 millóns de euros. Entón non entendemos por que se di non ao rescate e non se sentan coa Xunta, que leva 8 peticións de reunión para falar deste tema, cero respostas, e, polo tanto, que se poida falar en serio de cales son eses números. Non vale que un día Óscar Puente, o ministro, diga que son 2.000, outro 4.000, outro 6.000. A Xunta ten un estudio, quere rigor, quere transparencia por parte do Estado e sentarse a falar, porque a día de hoxe non parece que haxa razóns para darlle eses cartos a unha concesionaria daqui ao ano 2048 e non que se transfira aos galegos esa posibilidade, cando, ademais, dende que goberna Pedro Sánchez, ten feito gratuitas 8 autoestradas por todo o territorio nacional. E a nós, ni siquiera, se nos furta o debate, incluso, non xa a transferencia, que ni siquiera a posibilidade de debatir isto en Madrid. Galicia ten uns 300 kilómetros de pago. Pedro Sánchez ten feito gratuitos máis de 1.000, o triplo dos que nós temos aquí. E aquí se nos nega a transferencia da AP9, se nos nega o rescate da AP9, se nos nega a gratuidade da AP9, e a outra autoestrada, a AP53, é a única autoestrada de todo o Estado que non ten ningún tipo de bonificación. Se dixo que se ian a establecer antes de rematar o mes de marzo, bueno, pois quedan 13 días, vamos a ver. Pero, bueno, sabendo cal é o valor da palabra do presidente do goberno, pois, bueno, non sei se a próxima vez que falemos haberá ou non descontos a na P53. Señor, nos quedan un par de minutiños. Me gustaría que neste par de minutos fixera un pequeno, bueno, análisis ou balance ou proposta da política da Xunta no que lle toca as estradas autonómicas.
o plan de sendas, a seguridade viaria e as melloras na seguridade viaria e nas infraestructuras, hasta si quere vostede metamos o paquete das hospitalarias. Non sei se o Gran Montecelo, os hospitales que están previstos ou en fase de adxudicación ou de estudio ou de redacción, que non vamos ir un por un, pero cal serían esa planificación de infraestructuras? Bueno, no relativo ao que a política da Xunta nas súas nas estradas de titularidade autonómica, hai estatais, hai autonómicas e hai incluso as propias diputacións, efectivamente, non? Bueno, eu penso que aquí hai que falar primeiro de o que fixo a Xunta nestes últimos anos. Tiña, bueno, pois un plan de seguridade viaria do ano 2022-2025 que xa deu os seus resultados, xa está ahora mismo en condicións de ser avaliado, e o ano pasado, como da continuidade desta política, o que se fixo foi aprobar unha estrategia para actuación en treitos de contratación de accidentes, non? Entón, os resultados foron tan bons que a día de hoxe somos a única comunidade autónoma que ten concedidos fondos europeos para avanzar nesa estrategia. É dicir, o 60% dos investimentos nesa estrategia van a vir con fondos europeos. E insisto, somos os únicos que, gracias aos resultados que se obtiveron con ese primeiro plan, esta estrategia vai estar financiada con máis de 12 millóns por parte de fondos europeos, o que levará o investimento total a prácticamente pois os máis por riba dos 21 millóns de euros. Aí hai unha serie de actuacións que dan continuidade a estas políticas que hablan, en primeiro lugar, da conservación. Isto é moi importante. A Xunta adica máis de 50 millóns de euros anuais a conservación das súas autoestradas. Eu quero poñer un exemplo. O Estado, o ano pasado, adicou apenas 20 millóns de euros. Por exemplo, para as provincias de Pontevedra e de Ourense, uns 10 millóns. Evidentemente, eu penso que calquera persoa con unha mínima capacidade para poder facer unha valoración sabe que é totalmente insuficiente. Logo, hai tamén outros plans, máis alá da conservación ordinaria, que son de conservación extraordinaria, mesmo tamén plans orientados ao período invernal para poder manter as autoestradas en condicións de seguridade, pero todo isto non vai máis alá de manter o firme das calzadas. Hai tamén, como ti mencionabas, outro tipo de medidas de seguridade, como son pois as que faen referencia, por exemplo, a seguridade ciclista ou os planes de sendas tamén, para que, bueno, pois sean os peóns os que poidan facelo con seguridade. Aí se está a facer un esforzo moi importante, aí é fundamental a colaboración con todos os concellos. Que moitas veces non só son para ocio, sino son para a seguridade. Efectivamente, hoxe en día calquera proxecto de mellora da seguridade en calquera das nosas vías contempla ese tipo de circunstancias, o que se chaman, bueno, pois os tramos de estradas que perdoan, é dicir, que se comete un erro haxa unha posibilidade de volver para que non tenga problemas, e logo, do vista dos peóns, tamén hai moitas sendas que van recomendadas basicamente por cuestión de seguridade. Entón, aí sí que hai unha cuestión tamén que é importante e relacionada tamén co Camiño de Santiago. É dicir, todas esas actuacións que intentan reforzar esa seguridade tamén para os peóns no todo o entorno do camiño, e aí sí que insisto, moi importante facelo da man da colaboración cos concellos, por suelen ter unha tramitación municipal, a veces tamén algunhas actuaciones de ámbito expropiatorio, pero se hai marxe para poder facer actuación, se é viable técnicamente, coa colaboración do concello, a Xunta está a desenvolver. E na infraestructura hospitalaria tamén, non? Na de sanidade, porque hai moito, por lo menos na provincia de Pontevedra, ahora mesmo non teño o dato, pero aquí hai como na nosa demarcación hai como hai cerca de uns 10 proxectos de hospitales novos, non? Aí o que se está a pretender é, sobre todo, que as infraestructuras hospitalarias estén ao nivel do servizo que está a prestar o Sergas, non? É certo que, bueno, pues é moi fácil, é moi doado, é un mantra decir que a nosa sanidade non funciona, que isto é un desastre, que as listas de espera. Ben, evidentemente, todo é mellorable e se traballa día a día para mellorar todos eses aspectos, pero temos unhas listas de espera que están as cirúrxicas pois na metade da media estatal, por poñer un exemplo. Por lo tanto, os esforzos que están a facer no Novo Montecelo pois siguen a senda da liña que xa marcou o Álvaro Cunqueiro, non? É dicir, onde se fixo un esforzo con un modelo de colaboración pública-privada, nese caso, pero que acreditou que, bueno, pois que esa aposta pode facer que teñamos unha sanidade que
das mellor valoradas polos propios usuarios a nivel nacional e que os nosos profesionais podan ter unhas infraestructuras ao nivel do servizo que prestan e tal e como perciben pois os galegos, no caso tamén pois na miña cidade, evidentemente da Coruña, pois co novo Choa, que tamén é o investimento sanitario máis importante da historia da comunidade autónoma, non? Pero bueno, este mandato, esta legislatura, en principio ten que ser a legislatura na que as 7 grandes cidades verán completadas pois Pontevedra e Coruña, que son as que están pendientes, pois con as novas infraestructuras hospitalarias que permitan efectivamente pois situar ou manter a Galicia nesa vanguarda na atención sanitaria a nivel nacional. Pois, señor Rodríguez, chegamos ao final do camiño, pero ten vostede un minuto para decir o que vostede queira ou remarcar algo do que dixo ou do que non lle preguntén ou do que non nos dou tempo, porque hai que volver máis por aquí. Bueno, ainda que a Coruña quede algo lonxe para nós. Bueno, volverei encantado e darei conta da evolución da peaxe, non, para ver se efectivamente esas compromisos cos galegos se cumpren. Eu penso que a reflexión é que a Xunta cumpre cos galegos. Cada 4 anos, evidentemente, pois se os galegos reafirman a confianza no proxecto do Partido Popular porque saben que o que nós, cando comprometemos a nosa palabra, imos adiante con ela, non? E, polo tanto, pois me pareceme moi importante ter falado do tema da vivenda e que estamos a cumprir con esa palabra, como estamos a fazer en outros moitos aspectos, ampliando, pois, por exemplo, o que é o calendario de vacinación máis completo do mundo, ampliando como é o cribado do cancro, no que somos tamén referencia nacional, é dicir, cuestións que son importantes, que afectan ao día a día da xente. No ámbito das infraestructuras, imos seguir demandando que ninguén teña a máis mínima dúbida que se cumpra co que outros prometeron aos galegos. Pensamos que os galegos non somos, insisto, máis que ninguén, pero tampouco imos tolerar que se nos trate como se fóramos menos e seguiremos peleando por esa AP9 100% galega e 100% gratuita. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, señor Rodríguez. Encantado, a vosa disposición hasta unha vindeira ocasión. Lle damos as gracias e a boa noite. Boas noites a todos, gracias. Boa noite. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores volvemos, recibimos a Rocío Louzán, presidenta da Asociación de Comerciantes e Hosteleiros de Zona Aberta, Vila García de Arousa, non o perdan hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Bueno, pues
pois estamos de novo con todos vostedes e damos as boas noites e a benvida a Rocío Louzán, presidenta da Asociación de Comerciantes e Hosteleiros Zona Berta de Vilagarcía. Moi boa noite, benvida, señora Louzán, como estamos? Moitas gracias. Bueno, empezamos facendo un pouquiño de balance. Como foi o ano 24 que fai un pouquiño que se rematou? Bueno, para a asociación e os asociados. Sí, bueno, foi un ano de inicio, digamos, porque, bueno, como sabedes, pues incorporamos a nosa asociación a hostelería, cousa que, bueno, que non tiñamos antes. E, bueno, foi un ano, digamos, en principio de comenzo de moitas cousas. Empezamos a facer novas campañas con eles, empezamos a traballar tamén de cara un pouco a hostelería. Bueno, pues teño que pensar que foi un bo ano, quero dicir, porque, bueno, os inicios sempre crean expectativas boas. E o asociacionismo sempre é interesante porque se fai, digamos que club de reivindicacións, de propostas ao Concello e tamén de campañas, non? Hai máis forza para facer cousas, non? Sí, claro. A ver, evidentemente, o feito de habernos unido aos hosteleiros, bueno, de haber modificado os nosos estatutos para que se podan incorporar novas incorporacións á asociación, fai que a asociación colla un impulso novo, máis forza, non? E incluso o feito de coller hostelería tamén fai que o comercio se anime incluso a pertenecer máis á asociación, non? Evidentemente estamos vendo en todos os sitios que a forza, a unión pode facer que bueno, conseguir millores cousas, neste caso para os nosos intereses, non? Que son hostelería e comercio, pero tamén incluso para a cidade de Vilagarcía, porque, bueno, redunda en todos, claro. Creemos que o feito de que Vilagarcía colla impulso tamén fai que os nosos negocios vayan mellor. Claro. Cantos asociados máis ou menos estamos falando agora dentro de zona? Ahora estamos alrededor de 160. Bueno. Sí, xa un número bastante importante, claro. Porque, bueno, tendo en conta que a Asociación de Hostelería pues, bueno, non tiña moitos cando rematou, cando finalizou, tuvemos que facer un pouco de traballo, non, de recoller socios e incorporar tamén socios á xunta directiva, non, dos hosteleiros, porque, bueno, é un mundo que nos desconocemos e creemos que ten que haber alguén que representa a hostelería na junta directiva, claro, precisamente para que nos comente todas esas bueno, asuntos claro, que lles importa a eles, claro. Claro. E todos xuntos é moito mellor, non? Porque hai cousas, digamos que hai conceptos e políticas ou políticas municipales, en todo caso, que si afectan e se lle vai ben ao do bar do lado tamén lle vai ben a tenda, e se lle vai mal a tenda tamén lle vai mal ao do bar. É que creo que non pode haber diferencias entre que lle vaya ben a hostelería e lle vaya ben ao comercio, quero dicir, o que lle vai ben a eles vai nos ben a nós. Evidentemente, se ven a xente a Vilagarcía, se pasea polas nosas calles, vai tomar un café, pero tamén vai comprar. O sea, quero dicir, vai ver os nosos escaparates. Entonces, a posibilidade de ter máis negocio cando a hostelería funciona ben é importantísimo para nós. O sea, eso penso que nadie o discute, porque, bueno, e incluso as campañas funcionan millor agora que incorporamos a hostelería e incluso os premios para os nosos clientes, pois lles gusta máis, porque teñen máis abanico donde, bueno, normalmente as nosas campañas os facemos con vales compra para que repercutan de novo os nosos socios e incluso a xente lles gusta máis, claro. Canto cambiou isto desde alá do ano 2008 que vostede collía a presidencia e deixaba Sofía Beiras? Canto cambiou, digamos, que a situación para o pequeno comercio, para os asociados dentro, lóxicamente, de Zona Berta? Cambiou moitísimo, é moitísimo. É que non se pode decir realmente unha cousa, é que é un cambio completamente diferente. Agora a maneira de mercar é diferente, os clientes son completamente diferentes, o que temos que ofrecer nos nosos establecimentos non é o mismo que ofrecíamos naquel tempo, porque, bueno, os tempos cambian, a xente compra de outra maneira, entonces é completamente diferente. Sí que é verdade que costa, digamos, coller socios, non? Por qué? Porque a xente antes tiña máis fácil eso. É máis difícil o emprendemento para o comercio local, o pequeno comercio de unha cidade, en este caso de Vilagarcía, é máis difícil hoxe que hai 15 anos? Eu penso que sí.
penso que sí, porque realmente tes que buscar algo que se diferencie do resto dos establecementos, e agora mesmo é complicado. Cada vez hai máis competencia das grandes superficies e online, non? Sobre todo online. Penso que incluso deberíamos de olvidarnos un pouco, bueno, no das grandes superficies, pero sí que o peor, creo que para o pequeno comercio é a compra online, o que realmente está facendo mella nos nosos establecementos, porque é difícil competir con eles en precio, é difícil competir con eles en rapidez, en prontitud. De entrega. Entonces, penso que o máis complicado quizá é a internet máis que as grandes áreas, que por outra parte en Vilagarcía non hai, digamos, unha grande área como en sí, pero si grandes marcas, pero que tiran incluso da xente para que veña a Vilagarcía, quer dicir que compiten con nós, pero a vez tamén fan que a Vilagarcía pues veña máis xente. Si, todas as cidades necesitan, por poner un exemplo, cando o Corte Inglés se montaba en Vigo, había moita protesta dos centros comerciales e dos comercios que estaban alrededor, e Vigo é o gran polo atractivo, o centro, o Corte Inglés, non? Sí, claro, a ver, na Gran Vía, claro. Evidentemente nós temos marcas, digamos, atractivas en Vilagarcía que tiran da xente para vir hasta ali, que ao final sí que é verdade que a xente merca ali, pero tamén visita o resto, ¿no? Entonces, pues bueno. E como se leva, nestos anos, xa que nos metemos aquí neste charco, como se leva o relevo xeracional? Comercio que cerra, comercio tradicional, exclusivo, ten continuidade ou non? Porque os fillos ao mellor van por outro lado. Eso é moi difícil. Eso é outra pelea. Quero dicir que incluso a Xunta de Galicia promociona o feito da continuidade, no, dos establecementos. Non temos máis que visitar calquera cidade, digo Vilagarcía porque eu conozco Vilagarcía, pero o resto tamén imagínome que pasará na mesma situación, que digamos que aqueles comercios de antes, pues bueno, van desaparecendo, quer dicir, é difícil continuar. Porque faltan oficios, non? Os oficios mudan, non? Agora todo o mundo ten que ser ingeniero de telecomunicaciones e informática, pero fan falta, non sei se zapateiros ou bueno, é que hai certos tipos de sectores que desaparecen, quer dicir, hai certo tipo de sectores que desaparecen, que non hai continuidade. Non sei, quizá... E non porque falte traballo, non? Posiblemente. No, evidentemente hai sectores que teñen moito traballo, pero non hai continuidade. A ver, o meu caso que somos a terceira xeneración de comerciantes, creo que en principio a última, o sea, xa te digo así de claro, a non ser que, dicir que veña alguén, cambiar. Pero o que é familiar, digamos, eso é moi difícil. Bueno, no meu caso xa é imposible, quero dicir, pero é moi complicado. Hai sectores que, bueno, que sí que... E é un sector, o de vostede é un sector que cada vez ten máis demanda, sí, non? Sí. Máis usuarios, máis... Sí, un sector fácil, me refiero, de elevar, porque, bueno, un sector que está en auge, digamos, non? Pero hai certos comercios que, bueno, que vai a ser complicado, non sei, digo xa, por exemplo, electrodomésticos, ou digo xa tendas de deporte incluso, o sea, quero dicir, son tendas que realmente son necesarias, pero bueno, as grandes áreas, as grandes marcas que van vendendo, pues van facendo que, digamos, que o relevo generacional sea máis complicado cada vez. Xa che digo, incluso a Xunta promove ese relevo generacional, claro. O sea, que decir, con porque lle quere dar unha salida a todo eso, principalmente que nunha aldea ou nunha parroquia, a ver, en Vilagarcía que cerran 10 negocios ou que abran 10 negocios é importante, pero non é definitivo. Pero nunha aldea ou nun lugar pequeno, se non hai un bar, se non hai un servicio se non hai unha panadería, se non hai un tal, esa xentilla... É que realmente ese é o problema, quero dicir, en Vilagarcía, se non atopas un comercio, atopas outro, quero dicir, hai unha gran variedade de comercios, entón non tes ese problema, pero en cidades pequenas ou en sitios pequenos sí que é importante que haxa, digamos eso, pero sigue sendo complicado, quero dicir, da igual que sea en un sitio ou en outro, en Vilagarcía tamén é difícil que haxa un relevo generacional. As políticas dos gobernos, dende o local, o da Xunta e o nacional,
como axudan ou desaxudan ou, digamos que agravan a situación dos emprendedores nos últimos anos, desde a política impositiva, os impostos, desde a política de exigencias de teño que ter licencia de, teño que ter permiso de, teño que pagar por. Como axudan a isto? A ver, digamos que é complicado seguir unha línea, refírome ao relevo. Neste caso, precisamente por esas exixencias, hai moitísimas cousas que a nós se nos escapan porque económicamente é inviable ter, digamos, o que nos exige, digamos, as normativas, é moi complicado telo desde un comercio pequeno. Primeiro porque teníamos que ter moitos máis empleados no comercio, porque evidentemente para facer a gestión da empresa ahora mesmo vai a ser obligatorio a factura electrónica, todos esos pasos van facendo que complique máis a cousa, que se complique máis a cousa. Bueno, non só eso, hai outras moitas cousas, penso que ás veces incluso as propias subvencións que dá tanto a Xunta como comercio, como goberno local, como incluso o goberno nacional, non se axustan verdadeiramente ás necesidades, digamos, que ten o comercio pequeno, non? Porque vale que está moi ben que nos den axudas para páxinas web, para a implantación de todo este tipo de tema de venta electrónica, pero o problema non é implantalo, é manter ese tema. Quer dicir, nos dan cursos, pero que nos traballamos de 10 a 9, quer dicir, os cursos tendrían que ir fora de ese horario. Pero pasas tantas horas dentro do establecemento que o feito de ter que ir a un curso, nos facemos cursos, de feito fixemos fai 10 días ou 15 días un sobre o tema de factura electrónica, todo isto, non? É un tema super interesante, pero é complicado conseguir xente que te veña. Por qué? Porque a maioría da xente, vale, sales ás 2, ás 4:30 tes que volver a abrir, tes que... Dicir, entonces, incluso para eso é complicado, sabes? A ver, eu entendo que a xente non quera comenzar digamos, a facer un negocio novo, a empezar de cero, non? Porque son moitas complicacións. Se complica. E isto da reducción da xornada laboral, tamén, porque para o pequeno, para o que ten 2 ou 3 traballadores, lle complica un pouco a vida, non? Non, claro, é que, quer dicir, tes que darlle ese tempo libre, o sea, home, depende do sector, o coste máis elevado, digamos, para outra carga para a empresa. Claro, digamos, o peor para a empresa é os alquileres e as cargas de seguros sociales, salarios, que ás veces tes que ter un empregado sí ou sí, porque o necesitas, digamos, para a xestión do negocio, pero claro, non están fáciles as cousas, a verdade non están nada fáciles. E na hostelería tamén o mismo, porque, por exemplo, nos encontramos ahora con situacións de que hai horas donde os negocios están cerrados, por o tema de personal. Claro, porque ademais encima, por exemplo, a hostelería ten, digamos, o agravante de que non atopa xente para traballar nese sector, cousa que a veces é injusta, porque, a ver, a veces pagan justos por pecadores, que dicir, habrá xente que... De todo, como traballadores que son implicados e outros que non. Pero tamén habrá empleadores, empresarios que non... Que non cumplen. Pero hai outros que sí que cumplen verdadeiramente cas... Entonces, pois nada, teñen que pechar. De feito, en Vilagarcía hai unha tendencia a que agora que os bares pechan un día normalmente por descanso, que antes era impensable. Incluso horas no día, non? Sí, incluso hai xente que pecha ao mediodía ou pecha para facer eso precisamente, para non pasarse das horas do personal, cousa que antes era impensable, quer dicir, esa situación, por eso que non entendo tampouco que non atopen xente para traballar, porque evidentemente se o paro é o paro que hai, se ti tes os teus descansos e cobras o salario correspondente ás túas, non entendo por que non. Sí que en realidade dura a hostelería, pero agora mesmo a maioría teñen sus tempo de vacacións, collen sus días de, o sea, quero dicir,
xa non era o que era antes, que era, digamos, unha esclavitude de horas, un traballo moito máis complicado. Ahora, pois, bueno, é moito máis fácil, pero sí que hai tendencia, pero eu penso que en todos os sitios, Sí, antes non se pechaba nunca, claro. pero agora ti vas a pero é calquer bar. casuística que son factores ou que influyen directamente na explotación de negocio e no día a día de cada emprendedor e de cada negocio que está aberto e que non son por culpa del, son imposicións. No, claro, evidentemente, seguramente si eles pudieran traballar todo o día, quer decir, traballarían todo o día, pues pagando as horas correspondientes ou que sea, pero quer decir que non se pode facer. Pero que tamén habrá traballadores que queiran ganar cartos e que queiran facer horas, non? Bueno, eso tamén é unha opción, pero claro, eso pues agora mesmo non se pode facer. Quer decir, eu suplo as horas que non están meus empregados, pois traballando a seu, claro, evidentemente non hai outra opción. Quer decir, eu non podo meter outra persona para suplir esas horas, porque senón as cargas serían imposibles, quer decir, asumir as cargas de ese novo traballador non sería factible. Bueno, lóxicamente a hostelería ten máis problemas para o tema de personal, porque incluso o que antes era para, bueno, pues de fin de semana de estudiantes ou aproveitar esos extras, ahora non sei como está o tema. Pero... Bueno, no comercio pasa en reforzo, por exemplo, en Navidades ou en reforzo de verano, ¿no? Tamén pasa que é máis difícil atopar xente, moito máis complicado. Non ten nada que ver que a hostelería, quer dicir, a hostelería en mundo aparte sí que ten moita máis complicación. O comercio, bueno, os nosos horarios son moito máis cómodos, digamos, para a xente, é máis fácil pois atopar xente que queira. E tendo en conta que España, a primeira industria deste país é o turismo, como ve vostede ou como cree que van afectar pois o novo albergue de turismos, ou nova estación de os turismos dos peregrinos náuticos e do peregrino de carril, co tema do camiño, os cruceiros a través do Porto de Vilagarcía ou da Autoridade Portuaria que está promovendo e que están tal. Estos como influyen? A ver, moitísimo. É que moito non, moitísimo. Eu notei estas Navidades moita máis afluencia de público, digamos, en Vilagarcía, que pernota en Vilagarcía, que queda en Vilagarcía, que outros anos. Non sei, é miña impresión. De feito, sí que é verdade que as calles están máis cheas de xente, hai máis volumen de paseantes, digamos, non sei se máis próximos a xente que é próxima a Vilagarcía ou xente de turismo de fora, pero sí que tamén é verdade que temos que meter tamén nese paquete o tema do tren a Madrid, que creo que para nós foi importantísimo, claro, o tema de ter a estación, que haya ese fluxo. Sí, de xente, pero bueno. E as viviendas de uso turístico que para isto suplen moitísimo a carencia de plazas hoteleiras. Sí, Vilagarcía carece un pouco do tema de plazas hoteleiras, entón o feito de ter varios edificios con temas de viviendas turísticas fixo que eso fose máis fácil de que a xente se quedara a pernotase. É verdade que ten outra vertiente, que é o encarecemento das viviendas para uso non, bueno, para uso, digamos, normal, non doméstico, pero evidentemente a Vilagarcía facilitoulle o feito de que a xente pernotara máis, porque sí que temos carencia un pouco de tema de camas hoteleras, non de sitios hoteleros. E dentro dese mundo turístico, que importancia teñen os eventos deportivos cando veñen pois centos de xogadores ou de competidores e acompañados por 2, por 3 familiares que ao final se xuntan uns cuantos miles en Vilagarcía, na comarca e todo isto? Home, eso non temos máis que verlo cando é Semana Santa, que temos o Arosa Fútbol 7 e máis a Basket Cup, que Vilagarcía enchese de xente. Quero dicir, sí que é verdade que Vilagarcía é un destino, digamos, turístico, non? Pero é un destino máis familiar, digamos, en verano, non é un destino tan como pode pasar en Semana Santa, non?
é importante, quer dicir, o apoio aos eventos deportivos e incluso culturais, o sea, temos aí en verano varios eventos, temos en septiembre tamén en Vilaxoán as Avenidas, que tamén é importantísimo, non só para a hostelería, tamén para o comercio, ojo, porque sigo repetindo que o feito de que lle vaya ben ao hosteleiro, lle ben vai ao comerciante, quer dicir... E a cidade. Tamén, quer dicir, porque a eso repercute todo, lleva ben a todos, lleva ben a cidade. Claro, o sea, os comerciantes e os hoteleiros son do pueblo. No, e incluso as industrias cercanas, porque quer dicir que ti ao final, cando vas a reformarte un negocio, cando vas a facer compras, cando vas a utilizar os seguros, utilizas, digamos, xente da cidade, entonces, importantísimo, o sea, a ver, eso xa fora de discusión, por eso apoio importantísimo dende a asociación. E a Plaza de Abastos e o Mercadillo? Bueno, a Plaza de Abastos e o Mercadillo é algo que tamén ten que ir da mano digamos, dos comerciantes e os hosteleiros. Evidentemente, se a Plaza de Abastos non funciona, perdemos aí un punto moi importante 2 días a semana de fluxo de xente, porque, bueno, tradicional que Vilagarcía martes e sábados, pois, bueno, a xente vaise a mercar e de paso aproveite e faga o resto das compras. Entonces, é moi importante. Eso sí, volvemos a repetir, que xa o repetín varias veces, ten que ser, nesto con respecto ao mercadillo, algo ordenado, porque ao final está influindo negativamente nos nosos establecementos o feito de que este tan desordenado, que non haxa xente, que non fluya aos clientes, non? Entonces, o mercadillo hai que reordenarlo sí ou sí, non queda máis. Pero sempre creo que en torno á Praza de Abastos, porque primeiro a eles lle repercute moi positivamente e a nos tamén, quer dicir, é un algo que vamos todos a man. É un espacio que máis ou menos xa está acostumado toda a xente, non? Sí, eu penso que sí, quero dicir, a ver, ao redor da Praza de Abastos é unha zona que todo o mundo conoce e todo o mundo, digamos, aínda que non sexas de Vilagarcía, se preguntas todo o mundo, non, está en torno ao mercado. Penso que iso é o que hai que facer, reorganizar en torno a ese edificio, que además a mí pareceme un edificio maravilloso de Vilagarcía, é algo que incluso é para enseñar aos turistas. O sea. Claro, hai debate político aí, e eso non se dá arranxado todavía, non? Bueno, penso que agora, na última mesa local de comercio, chegamos a consenso, que estamos ademais todos, digamos, todos representados aí na mesa local de comercio, os grupos políticos todos máis ou menos con certos matices cada un, pero todos chegamos a un consenso, incluso cas placeiras, cas dos asociacións de placeiras que hai en Vilagarcía. Penso que vamos a chegar a Porto porque é necesario para Vilagarcía, quer dicir, é necesario para nós. E, bueno, evidentemente tamén é necesario para a Plaza de Abastos porque, bueno, ao final é o motor desa zona. Hai que ir ao menos daño para todos, non? Hai que ir ao menos daño para todos ou para aquel colectivo e o maior beneficio para o conxunto. Claro, a ver, penso que hai que, digamos, facelo para que, quer dicir, tomar unha determinación, pero deixalo xa arranxado xa para tempo, quer dicir, non vale facer parches, creo que deberíamos de facelo, ou bueno, non nós, porque nós non somos os que, digamos, que decidimos, o que decide o goberno municipal, evidentemente, pero penso que a decisión debería ser xa firme para que eso quede xa, digamos, como, bueno, en consenso e asentado para os seguintes anos, que non sexa algo que se vaya movendo, que ao final eso fai que o fluxo de xente ao mercadillo haya menos, claro. E como se presenta este ano para a Asociación de Comerciantes e Hostaleiros? Con moitas actividades, a verdade, sí, como sempre. Estamos aí pensando, este ano ademais, digamos que as subvencións da Xunta de Galicia o que promoven é unha actividade moito máis na calle, bueno, hai uns aspectos diferentes na subvención, entonces, bueno, pues que hai que, digamos que, dar unha volta a todas as campañas, moitísimas actividades, todos os meses casi facemos algo. Ahora esta semana que ven vamos a ter Mercar na Rúa, que xa é unha actividade que tiamos feito varios anos, pero bueno, que queremos seguir continuando. Pois bueno, os xoves abertos que tuvamos o ano pasado un pouco con hostelería e comercio,
as actividades que facemos, digamos, sempre, pero a maiores, vamos facer 4 ou 5 actividades novas, que quero dicir que é importante, sobre todo porque engadimos a hostelería que tamén ten que estar aí. Bueno, xa nos irá contando despois a través dos servicios informativos, pero aparte de eso, campañas como o bono, como se chama? Son da casa. O bono son da casa, o bono comercio da Xunta. Isto axuda moito, dinamiza? Moitísimo. Son importantes, non sabes non? cantos, sí. Sí, é increíble. A xente está esperando... Un motivo. Bueno, en realidade é que, a ver, é un motivo económico importante, quero dicir, para a xente, non só para nós, quero dicir, é que, claro, a ver, facilitalle moito as compras, é dicir, é un agasallo directo, neste caso tanto da Xunta como do Concello, non? Entonces facilita moito a compra. A xente espera moitas veces a utilizar ese bono pois en campañas importantes como son as de Nadal, que nos por eso este ano de feito fixemos en diciembre, pois bueno, pois porque facilita que a xente merque no comercio local xusto nesa campaña importante para nós como é a campaña de Navidad. A da Xunta igual, o sea, quero dicir, sabes que se agotan en nada, en minutos, o sea, quero dicir, se agotan en minutos. A xente compra, realmente é unha campaña que funciona moi ben, unha como outra. Bueno, pois Rocío Lozán, chegamos ao final deste tempo de reflexión e de análisis da situación do comercio, en este caso da Asociación Zona Aberta, pero ten a última intervención para dirixirse aos asociados ou aos clientes dos comercios de Vilagarcía para dicir o que vostede queira. Nada, simplemente agradecerlle que veñan a mercar no comercio local porque é importantísimo. Importante para nós, evidentemente, pero importante para a cidade, ¿no? Entonces, animarlle a que veñan a disfrutar de Vilagarcía, que agora está pues, peatonal, bueno, é moi fácil pasear, é moi fácil disfrutar das rúas, e que se animen a venir a mercar e que temos un comercio evidentemente de calidade, un comercio de proximidade e que disfruten da nosa cidade. Pois foi un placer contar con vostede nesta edición do programa Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitos éxitos, moitas ventas e moi bo traballo, vale? Gracias, moitas gracias. Nos vamos a publicidade da man dos copatrocinadores. Volvemos e recibimos a Manolo Seijas, portavoz de Marea Cidadá de Noia. Non o perdan, será dentro de un instantillo, así que volvemos enseguida. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes.
Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Manolo Seijas, que como lle gusta chamar, non? Sí, correcto. Benvido, portavoz de Marea Cidade de Noia. Boas noites. Facía tempo, Sí, a verdade é que non coincidíamos. Creo que vin o ano pasado, pero creo que con Dani, me parece. Sí. Pois encantado de estar aquí. Bueno, claro, e unha cousa son os debates e outra son estas entrevistas neste programa. Como valora vostede o caso de Altri e a manifestación que está convocada para esta semana? Bueno, pois eu creo que a verdade a implantación de Altri en Galicia supón un antes e un despois, non? Con todo aquilo que creemos o noso forma de vida, non? Eu creo que non é compatible a instalación desa macrocelulosa en Palas de Rei e por suposto, no río Ulla, a Galicia como a entendemos, é dicir, a Galicia do mar, do medio natural, do turismo sostible, polo tanto, creo que é un proxecto pois que acaba con todo eso que defendemos, non? Que por suposto tamén defendemos que haxa un desenvolvemento económico tamén nos concellos do rural e tamén nos da costa, porque falaremos despois de Noia, que tamén necesita ese impulso económico. Pero creo que hai moitos mecanismos como a enerxía verde que se poden instaurar para que ese despoboamento do rural, do que se fala moito, pois teña un encaixe tamén económico na sociedade galega. Eu creo, eu digo sinceramente, un proxecto como Altri, que se carga o panorama medioambiental galego de facto, o caudal do río Ulla prácticamente na súa totalidade non pode ter cabida en Galicia. A cuestión é ben sinxela, se o proxecto non o quixeron en Portugal, non se entende como a empresa opta por Galicia. Por que opta por Galicia? Porque as normativas son moito máis laxas e, polo tanto, pois se lle permite a súa instalación. É dicir, alguén que pode facelo no seu país decide non facelo porque a súa legislación é moito máis restrictiva coa galega. Entón, nós estaremos apoiando esa manifestación con todas as xentes do mar, porque Noia tamén vai ser afectada e Noia tamén se vai ver afectada. Estamos nunha situación xa límite para o marisqueo, con uns niveles de produción que son ridículos comparado con outros anos e, polo tanto, máis contaminación, polo tanto, non podemos apoiar ese macroproxecto. Supoño, bueno, isto xa hai presentadas varias demandas judiciais, etc. O mesmo que pasa coa enerxía eólica, non? Cos parques eólicos, que están judicializados, o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia os anula, o Superior de Madrid, bueno, está estudiando ou non se manifesta, bueno, todo isto e recorrer a Europa. Que futuro debemos de xestionar desde o punto de vista político en Galicia? Sí, como se di, a enerxía verde é digamos que unha oportunidade, pero é unha oportunidade que ten que estar, primeiro de nada, ten que estar ben ordenada, é dicir, non se poden instalar parques eólicos onde hai xente vivindo, é dicir, non se entende. E tampouco se poden instalar parques eólicos pois en zonas que están protegidas. Agora sí, un bo ordenamento dos proxectos eólicos e tamén que eso reinvirta en Galicia. É dicir, non se entende que se instale un parque eólico, por exemplo, na nosa zona, como se fixo entre Muzo e demais, e o impacto que teña na sociedade da nosa comarca sexa nulo. É dicir, nós comémonos o impacto ambiental, pero o impacto económico que ten a instalación deses muiños non o temos. É dicir, non hai unhas baixas na factura da luz, non hai uns condicionantes máis alados a lugares que se poidan dar se hai unha finca pois onde che caia ese eólico, que tamén repercute, por suposto, na sociedade e non está mal que así sexa, pero ten que haber unha compensación e ademais que as empresas prácticamente todas tributen fora de Galicia. Todos eses ingresos que se dan desa actividade económica non repercuten nos nosos concellos, é dicir, o imposto de actividades económicas que poderían pagar algún proxecto deste tipo, pois non repercuten en Galicia, non? Entonces, nin nun concello onde o asume. Entonces, eso hai que regulalo, hai que ordenalo e facer que a enerxía verde repercuta tamén en Galicia a súa implantación. Si
o único que repercute o impacto ambiental e visual e non repercute en xeración de postos de traballo de calidade, pois tampouco non o podemos ter. Entón, queremos enerxía verde? Sí, pero non así, é dicir, como se está implantando. Eu creo que eso é o que temos que defender. Manolo Seijas, vostede ainda é un mozo, pero era moito máis mozo fai uns anos, non? Está de aniversario Marea Cidadá de Noia. Sí, é certo. 10º aniversario. Cumplimos 10 anos este ano. 10 anos... Pero fai estos días, non? O día 18, hoxe, ou algo así, da legalización, non? Da legalización, é dicir, a Marea constituíuse formalmente no mes de xaneiro do ano 2015 para concurrir a aquelas eleccións e registrouse, digamos, no registro de partidos nestas datas. Non recordaba o día exactamente, non é unha das cosas, a mellor o cumpleaños da miña filla sí, ou outro aspecto similar, pero moitas grazas por esa noraboa, a verdade non contaba con ela. E daquela era un chaval. Pois 23 aniños cando afrontamos esta aventura, non? Como naceu e como nace con un rapaz de 23 anos para poñerse ao frente de unha forza política en un concello como Noia, que é un concello importante? Que quería? Cal eran os obxectivos daquela? E hoxe, cantos se cumpliron ou cantos ainda hai que loitar por eles? Pois mira, eu creo que nacemos como naceron prácticamente todas as mareas, toda aquela unidade popular que se viu en 2015, que viña de Ague, etc., non? Que despois foi en Marea e demais. Reivindicando un cambio de facer política. Nos nacemos contra o Partido Socialista e contra o BNG en Noia, é dicir, éramos en moitos aspectos seguimos sendo moi críticos coa xestión que se facía dentro do Concello. Era un Concello de oportunidades, era un Concello pois donde había moito que facer, sobre todo na dotación de servizos públicos, que é onde centramos toda a nosa actividade prácticamente política en temas de igualdade e demais. E camiñamos estes 10 anos pois dando moitos debates en moitos aspectos con aqueles 23 anos, non? Liderando moitas veces a oposición e levándonos, sumándonos a todas as reivindicacións que creíamos xustas e sociais, e a Marea nace de aí, con moitas persoas sin vinculación política ata aquela, pero con unha ansia de cambiar Noia, sobre todo a favor da xustiza social e de todo o que fomos falando estes 10 anos, e eu creo que, bueno, que eu creo que éramos moi necesarios para Noia, e creo que o seguimos sendo porque somos así o único partido político que ten un proxecto claro da vila que queremos daqui a 8 anos. É dicir, eso eu creo que é super importante nunha agrupación política, non? Hoxe conta con 2 concelleiros nas últimas eleccións do 23, vale? E que cambiou Noia ou que necesita Noia 10 anos despois de Marea Cidadá? Eu creo que en Noia se comezou a falar de aspectos importantes como foi a conciliación. É dicir, por moi, digamos, idealista, non é idealista, moi ridículo que pareza dentro do punto de vista de hoxe en día, Noia non tiña, por exemplo, un campamento de verán para rapaces. O sea, os nenos e nenas entre 4 e 12 anos non había campamento de verán. É dicir, foi unha das primeiras reivindicacións que puxemos en riba da mesa, a necesidade de conciliar tamén no verán. Parece un pouco ridículo agora, non? Cando xa está consolidado, pero quen pelexou para que eso fose unha realidade fomos nós, non? Tamén as políticas de comedores escolares e de plan madruga. En Noia existía algún colexio que sí que o tiña implantado, pero con un sistema onde as AMPAs asumían a totalidade do coste, e agora pois o Concello pois asumiu unha parte importante grazas a ese traballo. Fixemos tamén moito pulo na igualdade, con programas como Somos Noia por Elas e demais, que impulsou que o Concello desenvolvese actividades tamén de esta índole. Despois tamén durante a COVID fomos pioneiros a hora de presentar axudas aos distintos establecementos comerciais, tamén no reparto de material sanitario e demais. E eu creo que
ademais que fomos, bueno, propulsores de moitos cambios, moitos debates que se deron na sociedade noiesa nestes 10 anos. É certo que dende a oposición é moi complicado cambiar as cousas, é certo que é moi difícil cambiar os mecanismos de xestión. Entón, eu creo que Noia o que precisa e a base que ten Noia para eses 10 anos que me preguntabas era, sobre todo, dotala de servicios. Centro de día, escola infantil pública, mellorar o transporte e a conexión con Santiago de Compostela e tamén mellorar a conexión con Arousa Norte ou co Barbanza. Tamén temos por diante un reto importante coa vivenda, o sea, Noia é unha zona onde a xente, pois, un pouco menor que min, entre 26, 30 anos ou incluso maiores que se queren independizar ou que se están independizados teñen moitísima dificultad para acceder á vivenda, non só en aluguer, senón en compra, é dicir, esa oferta non existe. Non hai vivenda pública. Non existe vivenda pública, entón, máis alá, bueno, que das vivendas privadas, protegidas e ademais, bueno, de promoción privada, pero públicas. Máis que iso, non existe vivenda pública e, polo tanto, complica moito, digamos, que a xente se instale en Noia. Eso está provocando unha caída demográfica e unha caída de población que repercute nos servizos de hostelería, nos servizos de comercio, que están perdendo clientela e, polo tanto, non se está dando servicio. Os mozos teñen que ir a outro lado, non? O tan a Bertamiráns, o tan a Boiro. Como ve as axudas que acaba de aprobar a Xunta de Galicia sobre isto, tanto para menores como maiores de 36 anos para vivenda, e incluso tamén para aluguer? Está ben que se proporciona vais ou que se proporcione algún tipo de axuda económica para adquisición ou mobiliario e demais, pero eu creo que o que temos por diante é, e coincidimos con algunha das cousas que se di por parte da Xunta, en que hai que meter no mercado vivenda, é dicir, pero hai que metela no mercado vivenda que é baleira, é dicir, non ten sentido construir vivenda nova cando temos centos de miles de vivendas sin habitar. É dicir, o que temos que conseguir é que a xente poña no mercado do alugueiro vivenda accesible. Aí o problema que ten o propietario dunha segunda vivenda que non ocupa e non a pon no alugueiro é por medo a... Non sei se xa por medo a, é dicir, porque ahora mesmo hai seguros e demais, e ademais a ocupación tampouco é por exemplo, no Concello de Noia, en datos que pedimos ao propio Concello non tiñan constancia nunha vivenda ocupada. É dicir, non é unha realidade. Vese na televisión e, sobre todo, seguramente fomentado por empresas de alarmas e demais que agora cambian o sistema publicitario a cámaras antiocupas, por exemplo, non? É dicir, créase unha alarma social de algo que realmente pode ser preocupante para un propietario, pero realmente, se todos nos pensamos e miramos no noso entorno canta xente que teñen ocupada a segunda vivenda, vamos a ver que eso non é un problema exactamente importante. É dicir, hai medo por parte do propietario? Pode habelo, pero, é dicir, non é a cuestión fundamental. É dicir, seguramente o problema está máis en que o piso non está reformado adecuadamente para o lugar e tampouco lle interesa a ese propietario ou propietaria facer unha inversión para un alquiler que non lle vai dar unha rentabilidade que ele espera, pois ao mellor aí temos que botar unha man, ou simplemente por desleixo. É dicir, pois non me costa nada telo así, pero se somos capaces de facilitar que ese propietario, a través de distintos mecanismos e o Concello promovendo que eses propietarios, a través, pois, ao mellor dun seguro que lle permita unhas garantías de cobro e demais, que pode ser o Concello o mesmo ese promotor, facilitará, e ademais mediando o propio Concello nunha lista de alugueiro e demais, incluso involucrando tamén as inmobiliarias, porque está aí o seu negocio tamén, pero podes involucrar as inmobiliarias, seguro que aumentamos este parque de vivendas para o aluguer. É dicir, ese é a fundamental, pero dende logo hai que facer algo. É dicir, estar sin facer nada, aí non facemos nada, nin para ben nin para mal. É dicir, pero non é que non queira falar do tema, é que se nos vai o tempo e Marea Cidadá de Noia hoxe ven para falar de Noia. Como cambiou a política no Concello de Noia dende, digamos que, o paso a non adscritos de Luís Salamancos e deixa o Partido Popular en esa situación de goberno en minoría?
Sí, bueno, eso é un dos antes e despois deste mandato, é dicir, a marcha de Luís Alamancos denunciando moitas irregularidades que moitas veces non se pon o foco nesa cuestión. El marcha porque denuncia irregularidades na xestión, denuncia e aporta documentación que logo presentamos á Fiscalía sobre contratos irregulares e demais cuestións que provocan a súa marcha. El non marcha por marchar, porque ten unha merma económica a súa marcha, é dicir, no eido personal, non? Eu creo que eso hai que aclararlo. Agora, pásase a un panorama onde Partido Popular e noies independentes agrupados non teñen unha maioría. Eso que provoca que a oposición, si comparte en determinadas proxectos e iniciativas que eu creo que é fácil poñernos de acordo en moitas cuestións, pois pode determinar pois distintas votacións, pois para os remanentes, para un proxecto de orzamentos, para un POS, bueno, para moitos tomas de decisións onde fai falta unha maioría plenaria. Agora a oposición pode mudar as cousas e iso o traballo e o reto que temos por diante, non? Pero, por exemplo, é curioso que outro día nunha votación fai uns días sobre unha moción de confianza, non, de reprobación do Partido Socialista, o Bloque acabou apoiando o Partido Popular e... Non, o Bloque votou tamén a favor da reprobación e reprobouse o alcalde. Sí, a única discrepancia que houbo, que eu supoño que falará sobre ese asunto, foi no tema do POS, que pedimos ao BNG que nos dese un tempo prudencial para poder presentar ou subsanar a proposta que facíamos nós, e o BNG entendeu legítimamente que non procedía, e aí sí que apoiou a postura do Partido Popular e do Noia. Porque lle acolleu as súas partes ou as súas propostas dentro do POS, non? Exactamente. Vale. Entón, votou a reprobación, pero ao final votou a favor do POS. Sí, bueno, de 15 votacións que temos feito dende que marchou Luís Alamancos, o BNG apoiou unha do goberno. Me parece lexítimo, non a comparto, porque entendo que o centro de día, que era o que nós propoñíamos con cargo a POS, é un proxecto moito máis prioritario que as propostas de gasto corrente que levaba o goberno. Pero o BNG entendía que non había que demoralo máis, e é totalmente lexítimo e o compartimos e non pasará absolutamente nada. Non era faltaría máis. E como se leva? Como ve, digamos, que esta legislatura e esta anualidade? Os orzamentos para este ano como están? Como está a situación económica do Concello? Fágame un pequeno balance porque o tempo pasa. Sí, fíxome moita graza, de feito creo que foi a esta casa onde o alcalde dou unhas declaracións sobre, bueno, digamos que a boa saúde económica da que goza o Concello de Noia. Eu hoxe traio un balance que despois podo ensinar e o subiremos, e demais que as deudas a longo prazo e tamén que a previsión de deuda nos vindeiros anos. A situación non é para salir en prensa a un pouco explicar o ben que funciona, é dicir, a deuda a longo prazo neste momento está en 1,5 millón de euros, eso é a longo prazo, e despois temos que sumar a situación da mancomunidade Serra do Barbanza, que ten unha débeda con FCC, que é a empresa xestora do lixo, de 19 millóns de euros, dos cales 7 corresponden ao Concello de Noia por población e tamaño. Entón, estamos falando só nestas dúas cuestións que o Concello de Noia está en 8,5 millóns de débeda neste momento, por non contar tamén débedas a provedores a corto prazo, que iso é algo habitual nos concellos, e non entramos a valorar a non aplicación da relación de postos de traballo e dos incrementos salariales aos traballadores, que corresponderían uns 400.000 euros por ano a maiores. Tamén lle debemos á Mancomunidade Serra do Barbanza os últimos trimestre do ano 2024, que non o pagou Noia, e son alrededor duns 400.000 euros. Noia non o pagou, porque ademais foi un dos elementos importantes nese orzamento onde Luís Alamancos decidiu votar non, e despois se aprobaron cunha cuestión de confianza, non? A non inclusión deses 400.000 euros para pagar
esa débeda ca Mancomunidade Serra de Baranza. De momento non pagamos o lixo, debémoslle 1,5 millón entre a Deputación e a Xunta de Galicia por préstamos que son préstamos sin intereses, pero ao final son préstamos. Non sei facer aquel dito de deber a unha nai non é deber, pero neste caso eu creo que a Xunta hai que pagar, de feito xa se están pagando, e a Deputación dese plan de aforro e investimento tamén vai haber que pagar. Entonces estamos que a situación económica que nós temos calculada do Concello de Noia é que en 10 anos temos que devolver alrededor de 9,5 millóns de euros. Entón, bueno, non é unha situación moi bollante económicamente como para presumir nun medio de comunicación de que a situación económica é realmente positiva. Eso sen contar a non aplicación da relación de postos de traballo que non se están aumentando as masas salariais. Valorem a política municipal do Concello para apoiar o pequeno comercio, chan industrial, a industria e, lóxicamente, tamén dende o punto de vista turístico, vale? A Asociación de Concellos Río da Estrela, a promoción en Fitur e das festas e de todo. Faga un paquete o máis breve para que nos poida ir dando un pouquiño de tempo para todo. Perfecto, falaches dos pilares económicos do Concello xunto co marisqueo. A situación do marisqueo conocémola prácticamente todos e todas, e non é xestión do Concello, pero sí que o Concello pode ser promotor de políticas que revertan, como por exemplo esa mesa interinstitucional que propoñíamos, onde sentaríamos o Goberno de España e a Xunta de Galicia para empezar a falar. Non se convocou, aprobouse no pleno, pero esa execución do alcalde non se levou a cabo. Se falamos de turismo, se nos comparamos pois con Muros ou Porto do Son, por poñer dous concellos con colores políticos totalmente distintos, a xestión turística en Noia non ten nada que ver con outro. É dicir, se o turismo falara, eu creo que pediría asilo político en Noia. É dicir, eu creo que é unha situación tremenda. É dicir, un museo do mar que está cerrado ao público, non se pode visitar, un museo de laudas gremiais que está cheo de silvas e non se pode acceder nin siquiera a él, e son os atractivos turísticos do Concello de Noia xunto co seu casco histórico máis que descoidado. Entonces, claro, esa é a situación do turismo por un lado. Despois tampouco hai unha axencia de desenvolvemento local que permita a instalación de proxectos como se fixo, por exemplo, en Outes, donde nos últimos 5 anos se instalaron pequenos proxectos de desenvolvemento local e turístico con pequenas empresas. Son 40 proxectos que se levaron a cabo en 5 anos. En Noia non hai unha asistencia a empresas para tratamento de subvencións, implantación e demais. E despois o comercio está tremendamente ligado á perda de población en idade de consumo. É dicir, está estudado económicamente que a idade de consumo está entre os 30 e os 45 anos, máis ou menos, non? Que é a época de ter fillos, de criar e demais, e polo tanto aí en Noia perdeu, con respecto a outros a fai 10 anos, alrededor de 1.500 persoas. Fai 10 anos había 1.500 persoas nese tramo de idade. Imagínate 1.500 persoas en consumo, en hostelería, en consumo, en comercio e en todos os servicios que ofrece Noia. Eso non significa que todo este perdido, é dicir, pódese revertir ese rumbo, non? Eu creo que neso é no que temos que traballar, fixar población como punto estratégico de conexión con Santiago de Compostela. Eso é prioritario, e intentar revertir a situación do marisqueo, que xera, en moitos casos, un segundo empleo de moita calidad, e, sobre todo, acceso a vivenda e a servizos. É dicir, os servizos son fundamentais. Non é o único concello da comarca que non conta con centro de día. É dicir, non se entende como un concello de 14.000 habitantes non teña un centro de día. Eso é o primeiro que temos que levar a cabo, non? E eu creo que esos son as bases, e logo o acceso á vivenda. Eso é fundamental. Non che vale de nada que a xente nova que se quere emancipar e demais se che vai a Bertamiráns porque ten acceso a vivenda a Milladoiro ou a Outes, o que se están marchando, ou a Boiro, que se están marchando moitas desta xente nova, e ti non seixas capaz de promover políticas públicas que fixen población en Noia, non? Ese é a, digamos, que o resumen do proxecto que queremos tamén a uns anos vistas, non? E as xestións cas de administracións superiores. Falamos da Xunta e falamos da Diputación e tamén do Estado. Que políticas está facendo o Concello
e este goberno e cal é a súa valoración? Eu creo que necesitamos, é dicir, non vou a valorar o goberno porque non, cando non hai nada non se pode valorar, é dicir, o que necesitamos é poñer de acordo dunha vez por todas a Administración Central, a Xunta de Galicia, a Administración Central, é dicir, o Goberno de España e a Xunta de Galicia, e levar a cabo un proxecto. Pero para iso ten que telo claro o Concello, é dicir, a primeira actuación ten que ser na ría de Noia, é dicir, temos que intentar recuperar espacios productivos, recuperar navegabilidade e facer de Noia un porto en condicións. Eso xa primeiro de nada, pero para iso tens que ter un proxecto, ti como goberno. É unha bella demanda, É dicir, é unha bella demanda. Aquí prometeuse Praia de la Barta, aquí prometeuse todo tipo de infraestructuras, pero o propio Concello non ten claro cal é o seu propio proxecto para esta cuestión. Entonces, para iso hai que sentar a costas do Estado e hai que sentar a Portos de Galicia. Se non somos capaces de sentar os dous, por moito que un faga un burato de 300.000 euros que de nada vale, porque os 2 días está colmatado, é dicir, necesitamos un plan integral para esta cuestión, esa é a primeira cuestión. E despois, volvo a insistir na vivenda, tamén nunha promoción turística de calidad e asesoramento a emprendedores para que instalen novos negocios en Noia. Eso para min é tremendamente fundamental que se faga no noso Concello. Pois, Manolo, querido Manolo, chegamos ao final do camiño, pero ten a última intervención, o último minuto para decir o que vostede queira o que eu non lle preguntín. Como lle gustaría rematar isto para os a verdade é de que Noia? eu creo que temos que traballar ao longo destes 2 anos prácticamente que quedan de mandato en transformar Noia dentro da oposición. É dicir, temos que ser capaces de marcar a axenda política tanto no aparcamento, por exemplo, que agora vamos a ter unha oportunidade, como as terrazas, como tamén a municipalización do servizo de axuda no fogar, que é fundamental para que esas traballadoras teñan unhas condicións de traballo dignas. Temos que traballar no que creemos realmente, sobre todo nos puntos en común que temos as 3 organizacións, xunto tamén, por suposto, que o concelleiro non ha escrito, para cambiar de rumbo, é dicir, intentar facer dentro das competencias que ten o Pleno un concello pois moito máis amable e un concello onde se poida vivir e con servizos. Eu creo que esa é a nosa, que creo que é ambiciosa, pero creo que a senda, pero creo que ese é o camiño que temos que seguir. É dicir, temos que fuxir un pouco deses contratacións irregulares e temos que fuxir un pouco deses amiguismos para a contratación e demais e facer as cousas en serio, tomarnos o Concello en serio e sobre todo, facer da institución pois un acompañamento da veciñanza. E eu con eso, a verdade é que me dou por satisfeito. Creo que é ambicioso, pero creo que se pode conseguir. Pois, señor Seijas, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitas gracias a vos. Feliz aniversario. E hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite, bo viaxe. Igualmente. E a todos vostedes, isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos, con Manolo Seijas, portavoz de Madera Cidadá de Noia, con Rocío Louzán, presidenta da Asociación de Comerciantes e Hosteleiros Zona Aberta de Vilagarcía de Arousa, e con Roberto Rodríguez, portavoz de Infraestructuras do Parlamento de Galicia, do Grupo Popular no Parlamento de Galicia. A semana que ven, máis e millor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite e saúdos cordiais. Programa ofrecido por Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.
Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante.